Ola, imos ver nestes vídeos cales son os pasos para realizar as nóminas por incapacidade temporal, tanto sexan de enfermedade común ou accidente de traballo. Xa iremos vendo as diferencias. Ben, o primeiro paso sempre para calcular unha nómina en caso de IT é calcular as bases reguladoras diarias tanto de contingencias comuns como de contingencias profesionais. O primeiro que temos que ter claro é que temos que calcular as dúas bases. Non nos chega con calcular unha, porque a hora do subsidio sí que imos a necesitar unha sola. Se está de baixa por enfermedade común, a de contingencias común, e se está de baixa por accidente de traballo, a de contingencias profesionais. Pero, cando calculemos as bases de cotización do mes que está de baixa, necesitamos as bases reguladoras diarias de comuns e profesionais para calcular cada unha de esas bases de cotización. Vale? Imos ver agora a base reguladora de contingencias comuns. Ben, o que vos comentaba. Calculamos sobre o mes anterior a baixa, sempre non sobre o mes anterior á nómina que estamos facendo, sino de cando o mes anterior a empezar de baixa. Se unha persoa colle a baixa en xuño, a base reguladora vai a ser sempre de maio. Estamos facendo a nómina de agosto ou de setembro, non? Dependendo do tempo que este de baixa. Sempre do mes anterior a baixa. O que vos comentaba que imos a utilizar sempre para as bases de cotización e a de esta de comuns a vamos a utilizar para pagarlle os días de subsidio, día de baixa, de enfermedade común. Tanto para a retribución diaria como mensual é a mesma. Base de cotización de contingencias comuns do mes anterior á baixa entre os días que ten o mes anterior á baixa. Se é de retribución mensual, lembrar que son 12 meses de 30 días. Imos a dividirlo sempre entre 30. Se é de retribución diaria, imos a ir variando, según sexa febreiro ou un mes de 30 ou 31, é dicir, 28, 29, 30 ou 31, dependendo dos días que teña o mes. Ben, base reguladora de contingencias profesionais. Ben, esta calculamos a partir da base de cotización de contingencias profesionais do mes anterior á baixa. E aquí a fórmula, digamos, ten dous módulos. Isto é porque para que facer ben un promedio das horas estas que traballou durante os 12 meses anteriores á baixa, nos de ben que non coincida que un traballador que todos os meses fai horas extras e xusto o mes anterior á baixa pois non fixo unha cantidad moi inferior ás que fai normalmente, pois non se lle pague o que sería xusto, non? Ou ao revés, que nunca fai horas extras, o mes anterior á baixa fixo horas extras e entonces lle sale máis alta da que lle correspondería. Entonces, o que vos decía, vamos a ter que calcular dos módulos que logo os sumamos. O primer módulo é a base de contingencias profesionais do mes anterior á baixa menos as horas extras do mes anterior á baixa. Collemos a de contingencias profesionais, pero lle quitamos as horas extras e o dividimos entre os días que ten o mes. Bueno, aquí estamos vendo a diaria, a mensual é o mesmo, pero sempre entre 30, aquí depende dos días que teña o mes. E o segundo módulo é sumar todas as horas extras que fixo nos 12 meses anterior á baixa, non no ano anterior, sino nos 12 meses anteriores á baixa. Se a baixa é en agosto, pois de agosto do ano anterior ata xullo deste ano, non? E dividirlo en unha de retribución diaria entre 365, aquí temos a mensual, en unha de mensual entre 360. E sumamos e xa temos a base reguladora diaria. Ben,
lo que comentábamos antes, esta base que para que a utilizamos para calcular a cotización de contingencias profesionais e para pagar os subsidios, os días de baixa, si é accidente de traballo. Eso vamos a verlo ahora calculando o total de vengado. Ben, ahora xa empezamos o que son os cálculos da nómina, do que vai a cobrar e do que lle imos a reter no mes, no que colleu a baixa, bueno, no mes que corresponda, non? Cando colle unha baixa, claro, a mediados ou día determinado dun mes, é dicir, que ten uns días de alta, uns días de baixa, e ten cando colle alta, por medio do mes, temos unha parte de alta e unha parte de baixa, non? Se está todo o mes de baixa, xa todo isto que estamos falando dos días de alta, xa o eliminaríamos e sería todo con os días de baixa. Ben, entonces, tanto para calcular o total de vengado como logo para as bases de cotización, temos que facer dúas partes. Unha por os días de alta, outra por os días de baixa e sumarlas, non? Entón, nas nóminas que para calcular os días de baixa, o máis cómodo é restar os días que ten o mes os días que estuvo de alta. Cando é de retribución mensual, sempre temos que facerlo así, por unha circunstancia. Témoslo aquí, non? Retribución xa sempre 30 menos os días de alta. Porque lembrar que non podemos ir ao calendario e ver o mes, non? Porque se collemos febreiro, xa teríamos un mes de 28 ou 29 días. Xa non temos os 30. Se collemos xullo, collemos agosto, collemos xaneiro, teríamos un mes de 31 días. E o traballador de retribución mensual, lembrar que traballa e cotiza por 12 meses de 30 días. Entonces, xa por lei, o de retribución mensual sempre temos que facerlo así. 30 menos os días de alta. E o de retribución diaria, polo menos para min, por comodidade, é coller os días que ten o mes e estamos os días de alta e xa non temos ningún problema en saber cando é un tipo ou outro. Ben, vamos a aproveitar para comentar un par de cousas según a baixa sexa por accidente de traballo ou por enfermedade común. Se a baixa é por accidente de traballo, o día que ten o accidente, esa persoa tuvo que acudir ao traballo, ou polo menos ir a fiar, non? O que é un accidente in itinere. Entón, digamos que podemos decir, bueno, pero aquí canto é de traballado e canto é de baixa. Pois eso resolve tamén a legislación. O día que a persoa ten o accidente, ese se considera como traballado. É dicir, que é un día de alta. A baixa empeza a contar a partir do día seguinte. É dicir, que se eu o día 6 teño un accidente, entón a baixa contame a partir do día 7. Inda que o médico me poña día de baixa, claro, o día 6. Pero, como eu sacudín ao traballo, considera todo o todo o día como traballado. En caso de enfermedade común, non. É a partir do día que te poña o médico que estás de baixa. Se é xa ese mismo día, ou se... É dicir, eu vou a médico, pois te dou unha baixa e te dou a partir de hoxe. Hoxe é o primeiro día que conta como non traballado como de baixa. E na incorporación, nos imos ao médico, nos dá alta e nos vai a dar alta con data de mañán. É dicir, que se esa enfermedade como un accidente de traballo, o día que vamos ao médico, é un día tamén que conta de baixa. Ben, ahora vimos a ver como facemos os cálculos, non? Por a primeira parte, non? Os días de alta. Pois temos que coller o salario que lle corresponda a ese traballador e calcular canto lle corresponde en esos días que estuvo de alta.
Temos aquí un exemplo de febreiro, non? Vemos que un traballador que cobre 1.500 euros ao mes, non? E que sexa no mes de febreiro. Se de retribución diaria, xa 1.500 entre os días de febreiro, 28 ou 29, se fora bisiesto, non? En este caso consideramos 28. Entonces, cada día que está de alta serían 53,57. Eso multiplicamos por os días de alta. Se é de retribución mensual, se xa febreiro, se xa xaneiro, se xa o mes que sexa, o de sempre. O dividimos entre 30 e o multiplicamos por os días de alta. Se o complemento, o salario que sea, nos dá por ir os días, aí non temos problema. Multiplicamos por os días que está de alta, porque xa conseguimos o mesmo que aquí, telo en euros día. E se euros días traballado, pois iríamos ao calendario e vemos os días que realmente traballou. Nos exercicios xa vos poño eu os días que realmente traballou, para que non haxa diferencia. E en caso dos días de baixa, pois vai aí a depender según sexa a enfermedade común ou accidente de traballo, non? Se é enfermedade común, lembrar que utilizamos a base reguladora diaria de contingencias comuns, e aquí temos que ter en conta que, por lei, non, os 3 primeiros días non cobra nada, vai a conta do traballador. Do cuarto día, ao 15, é dicir, 12 días, cobra o 60% a base reguladora de contingencias comuns e págallo directamente a empresa, é a cargo da empresa. A partir do día 16, hai 5 días, do 16 ao 20, que sigue cobrando o 60% a base reguladora de contingencias comuns, pero xa é a cargo da Seguridade Social, do INS ou da Mutua. E a partir do 21, hasta que finalice, o 75% a cargo tamén do INS ou da Mutua. Se é accidente de traballo, usamos a base reguladora diaria de contingencias profesionais e aquí, a partir xa do primeiro día que está de baixa, é dicir, o día seguinte ao ter o accidente, cobra o 75% da base reguladora por os días que este de baixa. E a cargo da Seguridade Social o INS. O pago do subsidio, no caso de enfermedade común, o accidente laboral, entre o cuarto día e o 15, paga directamente a empresa do seu bolsillo, non? E a partir do 16 o pago se corresponde ao INS. En caso de accidente de traballo, se corresponde ao INS ou á Mutua. E en xeral, a empresa, digamos que, adianta os cartos, fai un pago delegado, que logo xa lo desconta das cotizacións ou ao INS ou á Mutua correspondente. Ben, no seguinte, imos ver como facemos xa a retención, non? O cálculo da base de cotización, IRPF e demais, vale? Entonces xa pasaremos ao seguinte vídeo, vale? Alá, hasta loguiño.